Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Pepe Castro, de Marcelino Agise, de Javier Carnota, falando nesta segunda parte do programa dos outros casos de corrupción dos que estamos pendentes estes días. Esta semana se celebra o debate sobre o Estado da Nación, que chega precisamente nese momento de fonda desafección dos cidadáns cara á clase política. O caso Bárcenas en riba da mesa, o caso Gürtel, a espionaxe política en Cataluña e o caso Nós. Imos empezar, se vos parece, por este último. O exsocio de Iñaki Urdangarín, Diego Torres, trata de implicar o rei nos negocios que fixeron, e hoxe eu lía unhas declaracións dun deputado de CiU, de Carles Campuzano, que dicía que a abdicación de don Xoán Carlos empeza a ser algo máis que unha opción. Eu non sei se vos concordades con esas palabras ou aínda non estamos nese debate. A ver, Marcelino, como ve todo este asunto do caso Nós? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que xa é positivo que haxa Estado da Nación, porque eso significa que seguimos tendo nación. E tal como están as cousas, hai que ir conquistando, pouco a pouco, espacios de seguridade. E, desde logo, a monarquía en España, na política española, pois foi un desos lugares de estabilidade para o propio desenvolvemento da democracia. Isto non significa que se a Casa Real, as infantas, a monarquía, o rei, etc., estivera implicado, estiveran alleos o que é o Poder Xudicial, pero realmente eu confío, polo ben da propia estabilidade do Estado, que sexa unha estrategia do avogado defensor de un dos implicados, pois querer de alguna forma lixar a imaxen da infanta, a imaxen do monarca, porque non me cabe na cabeza que unha persona coa trayectoria do rei de España, do rei Juan Carlos, estivera nin mínimamente implicado nesto. Ao contrario, eu creo que ele ao seu tempo, cando descubriu a magnitude do problema, foi precisamente o que puxo un aviso ao seu xenro de que estaba un pouco en terrenos tenebrosos e que debía sair de aí e desvincularse de todo ese tipo de actividades máis que dubidosas. Por lo tanto, eu sigo vendo a monarquía como un factor de estabilidade. Mentres non se demostre o contrario, eu creo que non debemos empezar a decir que están implicados, porque unha cousa é que salga nun proceso como estrategia dun abogado defensor, e outra cousa é que os feitos, as probas, os documentos, as grabacións así o acrediten. Porque senón chega un momento en que non queda nada ao que amarrarse, e como decía ao principio, pois nós sí que sabemos que en España, primeiro o monarca presidiu xunto co presidente Adolfo Suárez o proceso da transición, e ao longo de todos estes anos, cos erros que todos cometemos probablemente, pero foi un factor de estabilidade que me doería moitísimo que tivéramos que perder, aínda que, hai outra persona detrás, como é o príncipe de Asturias nestes momentos, que é unha persona formada, xoven, sin grandes deslices, que podría ocupar a súa función, pero, pola propia estabilidade da política nestes momentos do Estado, creo que coido que non é o momento de facelo. A ver, Pepe. Bueno, eu creo que neste momento, como apuntaba todo de acordo co que di Marcelino, tanto a xefatura do Estado como a xefatura do Goberno están nas maus de dous individuos que andan por aí sembrando todo o que se lles ocurre sembrar, e poñendo realmente en perigo o sistema deste país. Que Torres declare o que declarou o sábado non quere dicir que diga a verdade, ao contrario. Quere dicir que ele busca todos os artiluxios, as estrategias de defensa, é máis legítimo que minta, incluso, que creo que está admitido polo Código de Dereito, non? Agora, o que sí é certo é que todas estas cousas a monarquía fan un dano terrible e acarrean unha pérdida de imaxen irreparable. Eu non sei se é o momento da abdicación, desde logo, se se chega a demostrar algo do que este individuo dixo, con esa catadura que ten, que non é nada fiable, pero se se chega a demostrar algo, evidentemente é posible ou é probable que teña que haber un corte no sistema monárquico neste momento. Marcelino apuntaba que temos o príncipe de Asturias, que está unha persona preparada, formada, e pode tomar realmente o testigo de... Claro, hai xente incluso que vai máis alá, e di que non basta solo con que abdique o rei e suceda ao príncipe, senón que habría que someter a referéndum a monarquía para darlle validez ao príncipe a facer un corte co pasado. Bueno, probablemente nos meteríamos nun terreo
para que o país neste momento non está preparado ca crisis brutal, a crisis económica e social que temos en este momento, non? Entón, esperemos, necesito, como Marcelino, creer que o rei non está implicado en nada para que o país non perda a estabilidade da que vimos gozando nos últimos 30 e tantos anos. A ver, Javier. Bueno, pois concordo na maioría das cousas que se dixeron nesta mesa, pero se vos fixades facendo unha especie de diagrama, non poderíamos atoparnos con dúas persoas, Torres e Bárcenas, non, que son capaces de estabilizar dous pilares básicos, a xefatura do Estado e a xefatura do Goberno. Eu, sin embargo, creo que precisamente contribúe tanto a debilidade de quenes as ostentan como o propio ataque daqueles que pretenden movelas. Por que? Porque en outros casos se deron ataques importantes tamén, especialmente a Coroa, non? Mais incluso que a xefatura do Goberno, pero temos que pensar que a xefatura do Goberno tamén estivo noutro momento moi complicado cando foi a caída de Felipe González e chega a andar ao poder, onde o eslogan que circulaba por estas terras era paro, despilfarro e corrupción. É dicir, unha situación bastante semellante a que nos poderíamos atopar agora se non fora porque non podemos despilfarrar. Entonces quedamos cas outras dúas. Ben, ante esta situación, cando era o momento do proceso que eu creo que mellor tivera abdicado o rei? Bueno, pois, dados os seus achaques físicos que tamén poderan haber justificado, de alguma maneira, entre comillas, ¿no? Que tomara esa decisión 5 días antes de que saliera isto, ¿no? Un poquinho antes, ¿no? Se hubiera tomado esa decisión, creo que podríamos ter un proceso que se podera dar con certa normalización, ¿no? Con certa normalidade, proceso que agora de todas formas vería viciado en si o fixo ou non o fixo a raíz desta implicación no caso nos que facía Torres. De todos os hitos creo que ainda é salvable, porque se pode agora dilatar un poquinho no tempo e saber desviar a atención deste foco que temos agora sobre as Illas Baleares, non? Pero vendo este diagrama que fixe en árbol aquí para un pouco orientarme nesto, ao final me atopei con que, claro, posto na xefatura do Estado a persoa que consideramos mellor preparada de todos os Borbóns que nos estiveron a reinar, por que non iniciar unha nova etapa de transición? Teríamos unha nova persoa que tería que acceder á coroa, que para acceder á coroa previamente tería que pasar, seguramente, como fixo o propio príncipe Juan Carlos, cando era príncipe, de falar con todos os partidos políticos, é dicir, tería que ir a Cataluña, falar cal era a nova situación, a nova situación que tería que xogar con Cataluña, unha situación moi complicada, evidentemente, porque ademais ali a aritmética política poñeríamos neste momento moi complicado, non? A aritmética na Cámara Autonómica, pero bueno, hai que xogar cas fichas que temos, tería que ir ao País Vasco, tería que visitar todas as comunidades autónomas, ver cal é o proceso que tería tamén, por exemplo, cas principales cidades, co tecido productivo, etcétera, etcétera, plantexar aos españoles un xeito de exercer a coroa que supoñemos que sería un salto cualitativo respecto ao de seu pai, e a partir de aí ser refrendado polas Cortes, unhas Cortes nas que estarían esos mesmos partidos que hai tamén nos outros territorios do Estado, non? Así que, polo tanto, como factible así, a nivel teórico, moi ben, é dicir, cal é o problema? Bueno, pois que, como sempre pasa, aquí as cousas van pasar cando rebenten, non cando teñan que suceder, porque estamos moi acostumbrados a que en política a solución que se lle dá aos problemas é deixalos fermentar hasta que reventan. Pero se poden facer... Eu, particularmente, se me preguntan, creo que é unha figura prescindible a da monarquía. Pero tamén entendo que isto se pode dar e que podería ser perfectamente asumible pola sociedade, non? De todas formas, eu creo que lle prestou grandísimos servicios a este país, non? Ao longo de toda esta etapa democrática, seguramente a transición, ou todo o proceso da transición, despois dos primeiros gobernos da UCD, democráticos e tal, non sería o mismo sin a figura do rei Juan Carlos I, non? Sin dúbida, por eso creo que deixalo amortecer demasiado. Claro. Vamos a ver demasiada debilidade nunha persoa que todas tiñamos no recordo de todo, neste acervo popular que se fai da imaxe dunha persoa, non? Pois teríamos
un rei pues, que incluso conseguiu caer simpático a todo o mundo, non? Aquí, Además de darlle unha valoración moi boa á súa xestión. E agora vai empezar a caer en picado. Pero a clave é que ele non este implicado en esta situación, porque tanto Torres como Urdangarín, dous personaxes siniestros, evidentemente, Urdangarín non, quizá non, pero Torres vai intentar implicalo hasta os topes, non? A clave é que ele non está implicado, se non está implicado, pois aquí non pasou nada, con todos os problemillas que tuvo o rei, e con todas as historias que non son demasiado presentables e homologables nun xefe de Estado, etcétera, etcétera, como o de Botswana, non? De calquer forma, Xavier, mellor que non vayan a falar con Cataluña nestos momentos, polo menos, porque igual nos marchamos 6 séculos para atrás, o século XV, e queren volver ao reino de Aragón, ao reino de Castela, ao reino de Galicia, ao reino de Navarra. A ese Borbón tan preparado. No, habría que chamar de novo... Lo que queremos basear a unidade do Estado. O reino de Granada volver a chamar os árabes que volveran a España. Hai que poñerlle deberes aos que van a chupar da coroa. Sí. Con todos os reinos que había establecidos por este país. Vamos, creo que efectivamente sobran razóns para explicar que nun momento determinado, por problemas de saúde, porque outros monarcas europeos o teñen feito, como a raíña de Holanda, que abdicou no seu fillo, que curiosamente ten a mesma edad que o príncipe Felipe. É que non lo puso moi dulce. Temos o exemplo recente do Papa Bieiro XVI, que renunciou tamén. Eu creo que foi un exemplo, vendo un pouco que as súas forzas fraqueaban, pois renunciar, porque hai procedementos para que poida haber outra persona á fronte da Igrexa. Bueno, desde logo, sobran razóns para que se poida platear unha abdicación do rei. O que sucede que, como ti dis, de ninguna maneira se debe vincular a un caso de corrupción política, de un problema económico, unha corruptela, no, eso sería realmente lamentable, no? Nestos momentos para a monarquía. Bueno, pois veremos que pasa. Temos moi pouquiño tempo, pero outro asunto de actualidade, o caso Bárcenas, hoxe dicía, dende o Partido Popular, Javier Arenas, que esta semana van a acudir aos tribunais para defender a honorabilidade de todos os membros do partido, antes as informacións sobre a suposta contabilidade do partido. Dicía algo polo que me gustaría preguntarvos, dicía que hai unha batalla contra Rajoy, que o que se está a dicirlle soa moito o que se dicía o 11M, e que no fondo o que se quere é substituir o presidente do goberno. Non sei se é tamén a vosa impresión sobre o caso Bárcenas. Opinións moi breves, Si é desde dentro ou desde fora do seu partido. Que non o aclaraba, pois precisamente, por se ti tiñas algunha clave. Habería que pensar, non? Porque me dá que dentro do seu partido... Se poden facer as dúas lecturas, non? Hai nos aquí incluso empezan a presumir delo, o sea que... evidentemente, se hai a posibilidade, él aborda a oposición, intentar desestabilizar tamén de algún xeito o goberno, de tal maneira que se poda acceder a él, porque os partidos que teñan a vocación de gobernar queren chegar a ese goberno. Non se debe precisamente o señor Arenas molestar moito deste asunto, porque ese era tamén dos do bombo e a trompetilla cando era paro, despilfarro e corrupción. O sea, que daquela tiña camiseta con eslogan. Entón, pois agora, o problema é que ten xente fora do seu partido que aproveita esa circunstancia que pasa dentro do seu partido, e ademais, dentro do seu propio partido hai xente que está tamén ca cornetilla dicindo váyase señor Rajoy, e que está impulsando. Parece que boa parte da información parece que ven promovida desde dentro, non? De que pode haber persoeiros ou persoeiras, non? Interesadas, non? Acentúa moito o de persoeiras, Javier, así que supoño que se referirá a Esperanza Aguirre, imagino eu, non sei. A ver, Marcelino e Pepe, a vosa impresión sobre este asunto? Eu teño realmente moi pouca opinión, porque eu non sei, obviamente, se é verdadeira ou se é falsa esa contabilidade B que El País e outros medios nos mostraron, pero bueno, vendo esos 15 ou 16 folios os que tivemos acceso, a mí xa me sorprende de entrada o mismo tipo de letra, non sei se incluso o mismo tipo de bolígrafo, dache que desconfiar, e en todo caso aplico o principio que antes defendíamos. Pensemos que ninguén é culpable hasta que non se demostra o contrario, na presunción de inocencia, non? E polo tanto, creo que o presidente Rajoy nestes momentos fixe unha declaración moi solemne, puxo a disposición da cidadanía as súas contas, o seu patrimonio, a súa declaración da renta, é dicir, que eu non teño
nada por que desconfiar do presidente Rajoy, e máis. A mí o que me tamén ve aquí na televisión non o poñen na declaración da renta. Xa, vamos a ver. Claro. Ríome porque é para rir, a ver. Bueno, É dicir, eu o que estaba intentando mostrar é que manteño a presunción de inocencia e, como antes decía Pepe, pois a verdade é que é unha figura que lle dá estabilidade ao propio Estado, ao do presidente do goberno, e nós tivemos a oportunidade de ver a Mariano Rajoy ao longo de moitas décadas na vida política e pasou por todos os cargos e por todas as administracións, desde as provinciais, autonómicas, no Estado, pasou por ministerios, nunca se lle coñeceu ningún caso de corrupción e menos por razóns de cartos, que creo que non é a súa principal preocupación. E en cambio, pois si vexo que tanto o mellor desde persoas do propio partido que queren defenderse ou desde fora que queren facer oposición, pois buscan erróneamente este ataque á persoa como unha válvula para levar adiante os seus plans. Creo que é un erro e, desde logo, é un pouco intentar o que decía antes, lixar toda a vida política pensando que todo é unha corrupción generalizada. Non podemos pensar así, desde logo. Quereche responder, Javier, ou me parecía, pero Pepe, que temos pouco tempo. Eu quero creer e creo na honorabilidade de Rajoy, faltaría máis, non? Eu creo que é unha persona honesta que pasou pola política, non foi a política a enriquecerse, como el moi ben explicou fai uns días cando tuvo unha intervención de cara ao público, non? Ahora, tamén penso que a el meter un gol pola escuadra, e ao mellor en fora de xogo, non? Porque ao lado del estuvo medrando este personaxe siniestro que apareceu cunha conta en Suiza e que agora, desde o meu punto de vista, está chantaxeando. Eu non sei con que, non teño datos nin elementos, pero dame a impresión de que o está chantaxeando e que o presidente Rajoy debe estar pasando un mal momento ahora mismo, non? Está claro que manexa unha información que pon nervioso a todo o Partido Popular e que incluso dentro do Partido Popular Esperanza Aguirre pois está intentando manexala e usala. Houbo contradicións incluso, porque resulta que este señor cesara no Partido Popular, estuvo a soldo do Partido Popular como empregado ata fai 2 meses ou mes e medio, non? Probablemente os tiña Entón, bastante teñen apretados. que dar unha explicación. Eu creo que era moito mellor que explicaran. É mellor poñerse, como digo o vello refrán aquel, unha vez colorado e non cento amarillo. Efectivamente, non? Entón, explicar, porque ademais, se non o explican eles, outro vai non explicar por eles. A non comunicación é unha comunicación negativa. En este sentido, debían salir á palestra a explicarse. Magnífica oportunidade do debate do Estado da Nación para facer un exercicio de lucimento e non verse pois envolto en todo isto, que será porque seguramente tiren os partidos da oposición, porque hai un nudo máis ou menos a donde van verter todas as augas estas das fontes da corrupción, dende nós hasta todos son máis ou menos tramas da Gürtel, co cual será moi fácil enfiar unha cousa con outra e se vai a topar con ese problema. Si sale airoso dese debate, ademais nos explica como nos vai a sacar un pouquiño da situación de paro galopante que temos, pois moi ben, ese non, pois levará outro camiño. No debate do Estado da Nación, ou da corrupción, é un frente que tiñan que cerrar, pechar todos os partidos, cun acordo marco, acordo de Estado, un pacto de Estado, para erradicar da vida pública todas aquelas persoas que sean corruptas, que estén imputados ou que sean incluso sospeitosos. É unha labor dos propios partidos, sin que eso implique... Ou aquelas empresas que se dedican a corromper. Por suposto, tamén. Bueno, supoño que tamén nese debate do Estado da Nación os grupos políticos pedirán a dimisión da ministra Namato, imagino, non? Que tamén será outro dos argumentos que imos escoitar, non? Sí, eu diría que hai que aproveitar o momento, a circunstancia, aínda que sea unha circunstancia pois moi negativa e hasta deplorable, para intentar mellorar a vida política e a transparencia, o funcionamento dos partidos, porque en definitiva non é un problema que lle afecte a un partido ou a 2 partidos ou a 3, é un problema que ao final afecta ao sistema, non? É certo que neste caso estamos comprobando que o propio sistema, aínda que sea in extremis, ten as súas formas de control, como é o propio Poder Xudicial, porque o feito de que se estén xudicializando todos estes casos, o que está dicindo é que non todo vale, nin todo se pode facer, e antes ou despois, quen comete un delito, pois ten que rendir contas diante da xusticia. Pero eu creo que antes, no estadio político, debía haber fórmulas e, como di Pepe, pois un gran acordo entre todos os partidos para preservar o sistema e preservar o propio funcionamento dos partidos,
que garantizasen neste momento a boa saúde, a transparencia da vida política. Detectados todo este conxunto de casos que chegou á opinión pública, facer este gran acordo. O que sucede é que no Estado da Nación non se vai dar ese paso, dá má impresión, nin nos meses sucesivos, porque é unha estrategia de oposición que, desgraciadamente, vais aproveitar e vais facer máis grande a ferida e non se vai a traballar con espírito de resolver un problema, senón de aproveitarse do problema, que, bueno, como xa se fixo con anterioridade, por que non seguir facendo se outros o fixeron? Isto realmente pois pode ser unha ocasión perdida, penso. É unha estrategia política razonable, válida, ademais, é moi lexítima, pero para a situación do país é unha estrategia política nefasta en este momento, porque temos moitísimos frentes abertos. E os políticos non cerran ningún. O económico non se pode cerrar porque xa non depende exclusivamente de nós, pero o da corrupción sí dependía de nós. E recuperar a confianza da ciudadanía na clase política, nos dirigentes políticos, no sistema político, no modelo democrático que nos demos, depende deles. E debían cerrar no debate do Estado da Nación, pero seguramente non o van a facer. Seguro. A ver, Javier. A mí sigue preocupando tamén o tanto por cento de paro, sigue preocupando esa dependencia económica que temos dunha Unión Europea cunha deriva perigosa cara a unha situación de mercantilización de todo o que é a Unión, perdendo o que é a Europa social de unha maneira galopante. Todas esas cosas me preocupa o papel que ten que xogar España como unha das potencias mellores situadas ao comezo desta crise dentro do que era a Europa do Sur. Todas esas cosas que tamén teñen que estar presentes e que non van a estar probablemente porque se vai a centrar moitísimo en todo este asunto da corrupción. Pero bueno, é o que chegamos na situación que chegamos e se chega a esta situación despois de todo un proceso, non, de como se chegou ao poder nas mesmas circunstancias, cando un apreta na oposición non se dá conta despois de que ese nudo cando che poñen a ti na gorsa tamén fai moita pupa, non? Entón, aquí o que vemos os cidadáns é que os políticos deben darse unhas reglas de xogo e os propios políticos están tan embarrados no partido que non son capaces de aproveitar esa oportunidade que lle dan aos cidadáns de cambiar unhas reglas de xogo para mellor. Echamos, a ver, Marcelino, algunha cousa que quede por dicir, Pepe? Sí, eu simplemente engadiría que este é un goberno que partiu cunha situación de privilexio, que foi unha maioría absoluta moi ampla. Non pode permitirse o luxo de estar distraído con leas políticas de corrupción, porque a gobernación do país é o máis urxente nestes momentos, non? No que a situación económica pois é o primeiro problema de España, cando hai tantos cidadáns que están perdendo o seu traballo, a súa vivenda, hai problemas gravísimos. Pensar que a corrupción, que ao mellor non é a corrupción deste momento, senón a corrupción herdada de hai uns anos, pero que agora chegou a esa fase de control que é a vía xudicial. Bueno, pois pensar que se están dilapidando esforzos realmente nestos momentos é inmoral, simplemente, non? Pepe, pechamos. Sí, bueno, o problema da corrupción, como ben apuntabas, Marcelino, está distorsionando todo o que está a ocurrir no país. Onte salió unha información nun periódico sobre o incremento da débeda pública no último ano. Realmente alarmante, moi alarmante, non? Quere decir que este país está nunha situación económica moi delicada, pero tremendamente delicada. E, sin embargo, estamos desviando a atención e poñendo foco en outras historias que son moi importantes e preocupantes para o país, pero que non son, digamos, o esencial para sair desta situación. Isto dependería dos políticos que cerraran esos capítulos, como decíamos antes, non? Bueno, pois veremos como vai ese debate, xa o comentaremos aquí na mesa, temolo que deixar aquí. Moitísimas grazas a Javier, a Pepe e a Marcelino por estar, como sempre, por aceptar a nosa invitación. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Mañá, máis tertulia, á mesma hora, aquí en Correo Televisión.